Retomamos as xornadas de hoxe, coas mesas da tarde. Imos comezar con Cruz Ferro, que a quen lle temos que agradecer o inmenso esforzo feito pela investigadora contratada na Universidade do Algarve en Faro. Bueno, ainda onte de noite, aí ás 12 da noite, andaba por Barcelos, camiño de Galiza. Temos que agradecerlle pois, o esforzo para partillar con nos esta xuntanza. Bueno, a verdade é que un placer e unha honra, porque bueno, todo o labor de investigación de Cruz a nivel de ciencias do solo, bueno, ten unha trayectoria impresionante. Coincidimos aí tamén en traballos en Sudamérica, polo deserto de Atacama. Ten unha trayectoria internacional realmente impresionante, con estadías de investigación tamén en Inglaterra, Reino Unido. Bueno, é unha das grandes referencias no mundo da edafoloxía. Fixo parte do equipo que estivemos traballando aí en conventos, en adegas da memoria. E, bueno, hai uns meses pois, estive aquí presentando tamén en primicia pois, os resultados bueno, das analíticas vencelladas aos pataos da zona do Val do Frade, que, bueno, é a primeira vez que contamos bueno, con datos obxectivos ou polo menos xestionables sobre a orixe da evolución desa paisaxe vinícola. Non? Entón, para nós era fundamental desde o punto de vista da liña editorial destas xornadas, que son fundamentalmente transdisciplinares, pois contar con Cruz para, bueno, para que nos conte un pouco o que a terra conta, non? É dicir, non, a verdade é que hai moitos arqueólogos e arqueólogas nestas xornadas, pero realmente moitas veces as chaves interpretativas desta paisaxe pois non la dan xente que procede de outras disciplinas, non? Entón, moito máis doulle a palabra aquí a Cruz. Moitísimas grazas por estar aquí na Pobrollón novamente. Gracias. Bueno, gracias. Gracias a Xurxo e a Rebe por invitarme, por proporcionarme excusas para voltar cada pouquiño. Bueno, eso son Cruz Ferro. Espero, bueno, é hora da siesta, vimos todos de comer. A ver se si facemos isto así un pouco animado. Vou falarvos do que conta a terra, que conta a terra, dun concepto un tanto, bueno, pódese pensar que un pouco concepto New Age ou un pouco homeopático, que é a memoria do solo, a memoria da terra. Que é a memoria da terra e por que o solo e a terra nos pode contar algo. E esta será a primeira parte da miña charla, vou falar un pouquiño desta memoria da terra e despois na segunda parte vou falar un pouquiño máis dos resultados de Vilachá e un pouquiño de contexto con outras partes de Galicia e con Europa incluso. Entón, que é a memoria? Que é a memoria da terra? Por que os solos teñen memoria? Cada solo, cada xocalco, cada patao que ten un solo dentro que medra ali, é o resultado de unha parte, digamos, xenética, que sería o equivalente ao noso DNA, ao noso ADN, ao noso material xenético, que para o solo sería a rocha na que se desenvolve, mas despois ten unha segunda parte, que é o efecto do medio ambiente, que da mesma forma que nas persoas dá forma a ese material xenético, dá forma a ese material de partida para producir unha serie de características. Entón, nas persoas, o ADN vese modificado polo ambiente para expresar unhas características. Pois o mismo pasa no solo. O medio ambiente modifica o ADN do solo, da terra, que son as rochas, e despois produce unha serie de características. Entón, si o medio ambiente é o que modifica, o que produce as características do solo, entonces as características do solo son consecuencia do medio ambiente. Non? Isto é un razonamento lóxico. Entonces poderíamos potencialmente usar esas características do solo para averiguar cales foron os ambientes nos que se produxo ese solo. Entonces, finalmente, isto que quere dicir é que os solos conteñen os sinais da historia ambiental. Ambiental incluindo as actividades humanas, as comunidades humanas que usaron eses solos durante a historia. Este é unha idea antiga xa, este señor chamado Dokuchev, un ruso, Vasily Dokuchev, nos finales do século XIX, este señor chamou os solos o espello da paisaxe, o cal pon en relación
as características actuais dos solos coa historia de formación e de evolución da paisaxe. Entonces, cada solo é produto dunha historia evolutiva única. Cada solo é único e é produto dunha historia evolutiva única que recolle os sinais tanto da historia local como regional. Entonces, potencialmente podemos usar as propiedades de cada un deses solos para averiguar o que aconteceu cando, durante o proceso de formación deses solos. Durante a miña meu traballo, durante os últimos 20 anos xa que levo traballando de edafóloga e de xeoarqueóloga, traballei con tres tipos de memoria diferentes en canto á memoria dos solos. O primeiro tipo de memoria é este tipo de memoria, chamelle tipo 1. Non foi moi original. Memoria tipo 1, que ten que ver cos factores e os procesos que aconteceron a ese solo. Os factores e os procesos que produciron ese solo. Que produciron as propiedades que hoxe podemos medir, as propiedades que hoxe podemos ver e que nos falan dos ambientes pasados nos que ese solo se desenvolveu. Entonces, este señor do que falaba antes, Dokuchev e outra xente, en particular outra persoa chamada Hans Jenny, na década dos 40 do século 20, formularon a base teórica deste tipo de memoria, que os solos, as características dos solos, a formación de solos depende de diversos factores, do clima, dos organismos, do relevo, da topografía, do material original do que parte e, ademais, do tempo. E este, despois houve outros, casi todos rusos, a grafoloxía moderna naceu en Rusia, despois foi exportada a outros lugares do mundo occidental por xente rusa que comezou a publicar en inglés. Esta xente o que produciu foi a base teórica deste sentido factorial da memoria do solo. Si o solo é o resultado de unha función, unha ecuación que inclúe todos eses factores, poñendo a lógica inversa, podemos averiguar o valor, entre comillas, o valor ou a intensidade de cada un deses factores nun momento dado, ¿no? Este sería a lógica inversa. Entonces, isto é no que se basa paleoedafoloxía actual, paleoedafoloxía moderna ou a xeoarqueoloxía, a edafoloxía arqueolóxica que é a que aplicamos neste caso, no noso caso, que o caso que vos vou contar máis adiante. Isto é o que vos contaba, ¿no? No tipo de memoria 1, distintos factores e procesos producen distintas características dun solo. Esta é unha imaxe dunha secuencia de paleosolos e capas sedimentarias. Entonces temos que cada unha destas capas que vemos aí con cores distintas, que vemos con características distintas, se formaron con unha intensidade climática, unha precipitación, unha temperatura diferente. Entonces, analizando estas distintas propiedades, estas distintas capas de solo, podemos inferir cal foi o clima nese momento en particular. Despois temos unha memoria distinta, unha memoria que está, na realidade está bastante relacionada co primeiro tipo, que é unha memoria dos eventos que aconteceron. Xa non falamos de procesos, non falamos de factores, falamos de eventos en particular, nun momento dado, en causas puntuais que produciron modificacións nos solos. Isto, por exemplo, isto acontece, por exemplo, en ambientes inestables, ¿no? Unha ladeira, un ambiente próximo a unha zona de inundación, e está relacionado con posiciones de inestabilidade e con, digamos, situacións de caos determinístico, ¿no? Que un pequeno cambio, unha pequena mudanza nas condicións pode desencadear características desproporcionadamente grandes en comparación á intensidade desa pequena mudanza e que ademais poden permanecer no tempo e, polo tanto, ser registradas e convertirse en parte do registro da memoria do solo.
Temos, por exemplo, neste caso, nesta imaxe, este é un rexistro sedimentario. Pois un rexistro sedimentario deste tipo pode desencadearse porque, non sei, porque alguén cortou unha árbore no sitio indicado e entón eso desencadea un proceso erosivo que acaba sepultando os solos máis abaixo na ladeira. Entonces, ese cambio, esa tala desa árbore, cortar esa árbore na realidade, non é un proceso que teña que ver co solo en particular, non é un proceso, digamos, a escala paisaxísticamente que teña un efecto super grande, pero as consecuencias de eso son caóticamente imprevisibles. Por exemplo, aquí temos outro, temos aí unha árbore que caeu e morreu. Que esa árbore morrera non ten nada que ver co solo, probablemente era por idade ou polo que fora, ou por unha enfermidade. Pero claro, cando morreu esa árbore e desapareceu de aí, deixou ese oco no solo, que vai ter unhas consecuencias a longo prazo e vai ser detectable milenios despois de que esa árbore morrera. O mismo, por exemplo, outro exemplo distinto, os termiteiros ou os formigueiros subterráneos, ¿no? Que as hormigas, igual un termiteiro fósil pode facer 1000 anos, 2000 anos que está aí o termiteiro fósil. As hormigas xa non están, as formigas marcharon, morreron, pero os efectos dese termiteiro siguen aí, ¿no? Entonces, este tipo de eventos particulares, eventos que pode ser algo que aconteceu durante uns anos e despois desapareceu, tamén o rexistra o solo e sería esta segundo tipo de memoria. E por último, a memoria tipo 3, que lle chamei almacén ou contedor de evidencias arqueolóxicas, non? Pois é eso, o solo contén obxectos que poden ser estudados para obter información da historia, pero eses obxectos non están necesariamente relacionados coa formación do solo, e unha persoa que recolle eses obxectos non precisa de coñecer os procesos de formación do solo, non é necesario coñecer eses procesos de formación para interpretar esta evidencia. Esta é o tipo de memoria que usa normalmente a escavación arqueolóxica, non? Que tende a recoller os obxectos, os artefactos ligados directamente coa actividade humana, pero, por exemplo, se recollo unha cerámica, non preciso coñecer se este solo foi formado en un ambiente climático determinado. A cerámica ten un significado por sí mesma, aparte, completamente desvinculado do proceso de formación do solo. Este tipo de memoria, ademais, é o máis popular. O tipo de memoria que coñece todo o mundo. E o tipo de memoria recoñecido, por exemplo, por Nacións Unidas, como unha das funcións do solo. Conter, non ser, sino conter as evidencias do cambio histórico e das actividades humanas. Que eso que vemos aí, o que destaquei en vermello, patrimonio cultural. Nacións Unidas recoñece como unha función do solo ser contedor de patrimonio cultural. Isto está ben, bueno, o solo ten moitas funcións, está ben que se recoñeza a función de contedor de patrimonio cultural, pero nos faltan as outras, non? En particular, os solos de socalcos. Bueno, estes tres tipos de memoria raramente son exclusivos, normalmente coexisten. Non se collemos un solo calquera, pois sempre vai ter polo menos o tipo de memoria 1, que é o de procesos de formación, pero seguramente tamén terá o tipo 2, porque eventos aconteceron que deixaron unhas marcas, e o tipo de memoria 3, que probablemente terá obxectos, se non son obxectos arqueolóxicos, artefactos arqueolóxicos como cerámicas, como líticos, poden ser polen ou marcadores biolóxicos de certas especies que habitaron ese sitio, ou, digamos, outro tipo de evidencia arqueolóxica non relacionada co proceso de formación do solo que efectivamente están aí, ¿no? Entonces temos aquí esta foto dun solo nunha excavación no sur de Etiopía e vemos que ten eses muros construídos que son, poderíamos calificarlos como memoria tipo 2, ¿no? Porque é un evento, é algo que acontece, é algo que é externo aos procesos naturais de formación. Ese sería un tipo 2, mas despois están os procesos de formación natural, que son, bueno, neste caso, uns procesos determinados que dependen do clima semiárido, con precipitación biestacional, etc.
E despois, pois nestes solos tamén pois hai cerámicas, hai osos, hai distintas cousas, non? Entonces, os solos normalmente xa teñen máis dun tipo de memoria, os solos en pataos, en socalcos, terrazas, teñen normalmente os tres tipos de memoria. Pasa tamén neste segundo exemplo que vos traigo, que un dos pataos que excavamos en Valdofrade. Vemos tamén que ten uns muros enterrados, eses muros son un evento constructivo que demostran que van modificar a longo prazo a formación de solo, pero que inicialmente non teñen ninguna relación con eses procesos naturais que se espera que ocurran nun sitio das características climáticas e biolóxicas de Valdofrade. Entonces, ese sería memoria tipo 2, pero a memoria tipo 1 existe tamén, son solos desenvolvidos en xistos, con clima, con unha boa estacionalización, con unha precipitación de máis de 1000 milímetros o ano, ten uns procesos naturais e uns eventos que acontecen despois. E despois aquí tamén temos outros a memoria tipo 3, que hai polen, por exemplo, que se pode estudar, hai outros biomarcadores, hai sementes, por exemplo, apareceron algunhas sementes, aparecen algúns carbóns que son restos da ladeira que viñeron nas correntías de ladeira. Entonces, ese serían a memoria tipo 3. Entonces, vale, agora xa sabemos que tipos de memoria, que tipos de evidencia podemos encontrar. Entonces, como facemos para recoller esa evidencia e realmente entender o que os solos, o que a terra nos está contando? Cal é a metodoloxía? Bueno, a metodoloxía, na realidade, non é unha, son moitas, e depende do tipo de memoria que queramos usar, porque non sempre temos que usar todas. Por exemplo, as excavacións arqueolóxicas que pretenden pues, caracterizar a produción cerámica non van ir buscar a memoria tipo 1, van ir buscar a memoria tipo 3. Entón, a metodoloxía é diferente. Entón, a metodoloxía que usemos en cada estudo en particular vai depender do tipo de preguntas e o tipo de preguntas van condicionar que tipo de memoria, que parte da memoria do solo queremos utilizar. No meu caso, eu son edafóloga, a edafoloxía é a ciencia de formación de solos, entonces a miña tendencia é usar a memoria tipo 1, que entonces eu o que fago é si sabemos que as condicións ambientais causan uns procesos e que eses procesos producen un solo, fago o camiño inverso, analizo as propiedades dese solo, que non descarto ningún tipo de memoria nese caso, ¿no? Non, si aparece polen e si algún palinólogo quere estudiar o polen, eu vou utilizar esa información tamén. Pero, en principio, vou usar a memoria tipo 1, que é a memoria dos procesos do sistema, analizo as propiedades, desas propiedades as interpreto en forma de procesos e deses procesos interpretados infiro cales foron as condicións de formación. Entón, trato de facer o camiño inverso. Dos solos podense facer medidas directas e podense facer medidas que chamamos variables proxy, que quere dicir que non son medidas directas de procesos, sino que son variables indicadoras de procesos. Por exemplo, non sei, podemos ter unha medida, podemos medir plomo nun solo, e a cantidade de plomo vai é un proxy para a contaminación nun momento determinado. Eu non podo medir a contaminación nese momento, porque non podo medir a contaminación do pasado desde o presente, pero medindo a cantidade de plomo nese solo, podo inferir cal foi a contaminación e cales foron os procesos de contaminación no pasado. Despois se chaman proxy. Claro, os ambientes, o medio ambiente actual, igual que o pasado, digamos, multivocal. Aquí están a acontecer moitas cousas en todo momento e non é o rexistro todos eses procesos interactuando e todas esas cousas que acontecen sincrónicamente, o rexistro que deixan nos solos non sempre é perfecto, non sempre deixan un rexistro a unha escala cronolóxica que me conveña a min, nin sempre deixan todos os sinais, ou algúns sinais se perderon despois por erosión ou por lo que fora.
Entonces, o rexistro é discontinuo, sempre, e sempre é parcial. Entonces, en vez de utilizar unha soa propiedade, un só proxy para entender as condicións de formación dese solo, o que facemos é usar moitas. Usamos o que se chaman estudios multiproxy. En vez de un solo proxy, usamos moitos. E entonces, pues para cada solo, pues medimos, perdón, medimos distintas propiedades xeoquímicas, xeocronolóxicas, de composición molecular, de composición elemental, de eso de características biolóxicas, medimos moitas cousas diferentes de tal forma que a información que teñamos poda ir formando ese conto, esa historia que realmente é o que nos interesa, ¿no? Que nos interesa a narrativa de todo isto. Non nos interesan as propiedades do solo, interésanos saber que contan esas propiedades. E tamén, ademais, unha segunda vantaxe dos estudios multiproxy é que nos permiten usar estadística, técnicas estadísticas, para manexar esa información, para manexar eses datos e extraer a información. E, claro, permítenos eso, extraer máis información e, ademais, dunha maneira máis robusta. Porque se temos máis datos desde máis fontes, as nosas interpretacións normalmente van a ser máis exactas. Entonces, este sería metodoloxía xeral. E foi a metodoloxía que aplicamos no estudo do Baldo Frade, un estudo que foi, bueno, fixen en colaboración co Instituto de Ciencias do Patrimonio do CSIC e confluímos, aí foi en sinerxia cos proxectos dirixidos por Xurxo, Adegas da Memoria e a excavación de os conventos. Claro, eu non son arqueóloga, entón eu non estuve, eu non escavei os conventos, pero a miña parte era máis estudar as dinámicas de ladeira, estudar como ese paisaxe de ladeira, de socalcos, de pataos, se desenvolveu en relación ás construccións, en relación á historia dos conventos, do sitio particular dos conventos. Entón, fixemos o que vos viña contando, non? Tratar de trazar eses procesos. E para isto temos unha metodoloxía en particular que primeiro consiste en estudar o medio desde o gabinete, utilizando sistemas de información xeográfica, utilizando información xeolóxica que xa temos, usando toda a información que xa existe sobre o sitio antes de facer a excavación e antes de facer ningunha prospección. A prospección ven despois, unha vez que xa sabemos máis ou menos pois cales son as características das rochas do lugar, cal é a historia xeolóxica. Entón, facemos unha prospección extensiva, primeiro extensiva, que nos permite a facernos unha idea dos procesos de ladeira e facernos unha idea de a variabilidade que temos aí e tamén, bueno, eso, pois facer a estratexia de mostraxe e entender cantas mostras nos fan falta e en que puntos e cales son os sitios de interés para unha prospección máis intensiva. Entonces, facemos a selección dos puntos, seguindo todos estes criterios topográficos, xeolóxicos, arqueolóxicos, ecolóxicos, bueno, de toda a información que teñamos. Unha vez que están estes puntos elexidos, facemos unha avaliación estratigráfica. E a avaliación estratigráfica vai nos dar é moi importante, moi importante tanto en vertical como en horizontal. Me explico. En vertical vai nos a dar a secuencia de procesos ao longo do tempo, pero en horizontal vai nos dar a relación de cada solo en cada patao co patao inmediatamente superior ou inmediatamente inferior. Isto é importantísimo, saber como se relacionan os pataos entre sí, saber como foron construídos espacialmente, porque non é o mesmo saber como se puxeron as pedras unha encima de outra, que saber en que orde se construíron, se construíron, por exemplo, empezando dende abaixo, dende a beira do río, cara arriba, ou se construíron comenzando arriba, do lado dos conventos, cara a beira do río. O significado ambiental disto é completamente diferente. Entón, esta avaliación é súper importante. Despois, facemos a mostraxe, sacamos as mostras para o estudio xeoquímico e xeocronolóxico e facemos a avaliación das análises en laboratorio, xa vos digo, utilizando técnicas de estadística multivariante.
Esta imaxe é bastante confusa e bastante non ilustrativa dos resultados. Tróuxena a propósito para que vexades como é o que obtemos. O que obtemos é árido, o que obtemos non é información, o que obtemos son datos. A información vén despois. De feito, estas mostras, estas son 26 das 110 mostras que analizamos. E temos todos estes datos de cada mostra. De feito, temos máis datos de cada mostra. Quero dicir que sen a estadística motivante, sen o análise de gabinete posterior, sen unha labor interpretativa, isto, tirando propios como o meu propio tellado, isto non significa nada. O sea, o significado ven despois. Pero bueno, en isto consistiría a caracterización xeoquímica, en medir cousas, non? Despois vería unha caracterización xeocronolóxica, que é seleccionar que mostras datamos e con que obxectivos, non? Isto baséase nun 90% no estudo estratigráfico e na información arqueolóxica, que neste caso tuvemos a sorte de ter unha moi boa información arqueolóxica gracias ao proxecto de Xurxo, que os arqueólogos estaban traballando ali. Entón, pudemos facer unha boa selección das mostras que datamos. Datamos polo método de carbono 14, que porque nestes, bueno, Rebeca vos contou pola mañá que, claro, eles utilizan método carbono 14 e de luminiscencia ópticamente estimulada. Nos neste caso vencímonos para o radiocarbono, para o carbono 14, porque a materia orgánica do solo pódese datar por carbono 14 e é unha desas deses componentes do solo que preservan con bastante ben, bastante calidade a memoria dese solo. Entón, sabendo que datar, sabendo como tratar esas amostras, podemos obter boas datacións de cando eses solos estuveron en funcionamento, cando eses solos foron usados, cando foron construídos usando a materia orgánica do solo. E foi o que fixemos. Bueno, aquí puxen a información de 12 das amostras, hai dúas máis, pero deron unha datación moderna, entonces non as incluín. Entón, temos 14 datacións para estas amostras de esta ladeira do Val do Frade, o cal tamén é atípico. Normalmente non se teñen tantas datacións para unhas terrazas, uns pataos da mesma ladeira, non? Faise unha datación, dúas, e xa está. Entón, con toda esta información, fixemos a nosa interpretación, non? A nosa interpretación de o que aconteceu nesta ladeira. O primeiro que observamos, bueno, temos estes 4 sitios de mostraxe do S1 ao S4 que representan distintas situacións arqueolóxicas, topográficas e ecolóxicas. E entón, con esas 110 mostras corresponden a estes 4 puntos de mostreo e o centro dese círculo que temos aí é o xacemento dos conventos, non? Entón, as datacións máis antigas que obtivemos de todas estas mostras indican unha actividade no século X, outra vez o século X, esta mañá estuvemos falando do século X, unha explotación alrededor do sitio dos conventos, nas proximidades inmediatas do sitio dos conventos, que se relacionan moi ben cronolóxicamente coas datacións que se obtiveron dentro do propio sitio dos conventos. Entón, as datacións que temos dos primeiros pataos, os pataos máis pegadiños ao propio xacemento, indican que hai unha actividade coetánea dentro do propio sitio e da zona agrícola inmediatamente pegada a ele. Entón, estamos falando pues, de unha actividade de proximidade, unha agricultura de proximidade inicialmente. Como sabemos que é solo aí? Bueno, non o sabemos, non? Pero os outros 4 sitios que mostreamos non teñen actividade no século X. Entón, a nosa interpretación é que, efectivamente, nun primeiro momento de actividade dos conventos, a productividade, a producción agrícola se restringía a unha actividade próxima, inmediatamente próxima aos sitios habitacionales. Sen embargo, só os S3 e S1 están bastante lonxe xa de
Os conventos, lonxe, bueno, unos centos de metros, dos conventos. Pode ser que esa actividade, esa expansión que vemos cara arriba, tamén se producira cara abaixo, cara o río. Tería lógica. Non temos evidencia disto, pero sería algo a testar nas futuras fases do traballo. Outra cousa que vemos neste momento é que hai unha diversificación ecolóxica da actividade agraria. O sondeo S4 está nunha ladeira orientada ao leste, mentre que o S2 está nunha ladeira orientada ao sur. As condicións ecolóxicas son completamente diferentes. As horas de insolación, a cantidade de agua que reciben, polo tanto, a vegetación é completamente distinto. E, de feito, no sondeo S4, o que temos agora mesmo é unha vegetación de souto, mentre que no sondeo S2 o que temos agora mesmo é unha vegetación de vide, é un cultivo de vide. Entón, inferimos de esta actividade que observamos no S2 e no S4, inferimos unha diversificación ecolóxica da actividade productiva, o cal tamén é moi importante. Cando tes unha... tes poucos requerimentos en cuanto a alimentación ou en cuanto a subsistencia, pois a diversificación non é tan importante, pero cando os requerimentos son máis altos, por exemplo, demográficamente ou polo motivo que sexa, precisas unha maior producción e esa maior producción é algo importante para manter unhas estruturas do tipo que sexa, diversificar é importante, porque non te podes permitir o luxo de poñer todos os ovos na mesma cesta, non? Entón, tamén esta diversificación nos pode estar falando de procesos sociais que aconteceron nese momento. Bueno, que falaba que a diversificación pode ser, a expansión pode ser nos dous sentidos. Nunha terceira fase, xa temos o sistema expandido, vemos xa que hai unha ocupación máis ou menos extensiva e total da ladeira, e o único das mostras que tomamos, observamos que no sondeo S3, que é este que está sinalado en laranxa, observamos a actividade no século XIII, en relación a unha reforma desa ladeira, unha reforma dos pataos, un enterramento deses pataos, e antes eran estreitiños, cóbrense con terra e fanse máis longos. Entón é cando atopamos distintas fases, distintos muros enterrados, e entendémolo como unha reorganización, unha reforma da actividade. Isto pode estar indicando pois distintos tipos de cultivo, pode estar indicando distintas necesidades productivas en canto a traballo, en canto a labor manual, que tamén teñen relación con certos procesos sociais. E, por último, unha cuarta fase, que son as últimas datas que obtemos destes pataos, nos que vemos actividade de novo no sondeo S3 e no sondeo S1, que é o que está máis pegadiño ao río, que, de novo, son reorganizacións, reestructuracións. Non vemos, ninguna diferencia sustancial, salvo esas reparacións dos pataos e esas pequenos cambios morfolóxicos. Entón, bueno, que temos? Recapitulando. Século X, século XII, século XIII, século XVI. Son como os catro momentos que nos detectamos. Como falades esta mañá, non necesariamente son todos os que hai. Non necesariamente xa o sabemos todo. Isto é o único do que temos probas ata agora. Eso, recapitulando, o que temos é unha paisaxe cultural de cando menos 1000 anos, con unha historia de transformación e adaptación, o que se ven chamando resiliencia, que inclúe procesos de expansión, de reestructuración e de intensificación da actividade agraria, vinculados a procesos sociais, incluindo, e isto interésame para introducir as últimas tres diapos, incluindo o feito religioso, incluindo que falaban da construcción das iglesias, masiva de iglesias no século X, incluindo todos os procesos que conllevou a implantación do cristianismo, a implantación e consolidación do cristianismo como poder das estruturas eclesiásticas de poder. Eso aconteceu en Galicia. Non é exclusivo de Galicia.
Pero en Galicia aconteceu con especial intensidade. Rebeca falaba de unha, eso, dunha construción masiva de iglesias. Temos en este mapa é evidente, temos os puntos vermellos son a cantidade de lugares nos que o topónimo leva un santo ou santa. E vemos que hai moitos en Europa, ou en números absolutos, o país que máis ten é Francia, pero a rexión europea con máis de largo, con máis densidade de topónimos con apelido santo santa, é en Galicia. O cual, bueno, o cual indica eso tamén cuestións demográficas, ¿no? A dispersión, a cantidade de aldeas que temos, pero ademais indica unha intensidade deste proceso de cristianización, desta apropiación, desta posesión do territorio mediante a implantación de pues tanto simbólica como ademais física, como estamos vendo. E isto vemos en Galicia, bueno, xa o vimos en Galicia en algúns proxectos que temos traballado anteriormente. Este solo é un solo nun socalco en Monte Gaiás, en Santiago, que se excavou no ano 2004, foi, Rebe? Sí. 2004. Cando estaban empezando, estaban facendo as excavacións, empezando as excavacións para facer a Cidade da Cultura. E entonces fixemos unhas zanxas seguindo a línea de máxima pendiente que cortaban todos os socalcos, ¿no? Tuvemos unha oportunidade boa para ver os solos desenvolvidos neses socalcos. E entonces o que encontramos aquí foi unha serie de adicións, unha terraza feita en distintos... Bueno, este traballo foi feito principalmente por Paula Ballesteros, eu fixen a parte da fológica, pero ela fixo a parte arqueolóxica. O que encontramos foi unha sucesión de adicións de terra. A terraza foi medrando en altura en determinadas épocas, e esas épocas coinciden perfectamente coa historia eclesiástica, coa historia, digamos, religiosa da cidade. Da cidade de Santiago. Claro que a historia da cidade de Santiago é, digamos, a historia eso, arzobispal, a historia das élites eclesiásticas, e non sempre reflexa a historia, digamos, da práctica religiosa dos paisanos, etc. ¿No? Entón, como vos falaba a Rebe esta mañá, estuvemos traballando tamén, este é máis recente, empezamos en 2008, e acabamos agora ainda, un proxecto que debía ser corto e ao final durou máis dunha década, en Santa Mariña de Augas Santas, que é en Allariz. Eses puntos vermellos son os sitios dos que vos estuvo falando Rebe pola mañá, pues o Penedo, o Mirador, o Teiro dos Fornos, as Piocas, e todos eles teñen un simbolismo, todos eles teñen un simbolismo nesa lenda, nesa historia de Santa Mariña, pero ademais teñen un efecto en canto á construción da paisaxe, ¿no? Pero, bueno, non so que fixemos foi sacar unhas mostras de solo nesas, xusto do lado da Basílica da Ascensión, xusto aí o ladiño de onde estaban as construcións religiosas que Rebe estaba estudando, para intentar poñer en relación o desenvolvemento do solo con ese uso religioso que demostraba a propia existencia da basílica, pero ademais a propia historia da basílica. Segundo a basílica se iba transformando, según cada un deses muros pintados iba acontecendo, pois nos, eso é unha información super valiosa para despois pois eu coller as miñas mostras de solos e intentar entender os procesos conxuntos, ¿no? Bueno, fixemos estes cortes e iso que pon SM3 é o solo que realmente utilizamos para producir os valores, os datos xeoquímicos e xeocronolóxicos, e estes serían, bueno, este é un resumen dos resultados, ¿no? O que temos son unha serie de procesos naturais representados pois a parte de arriba, ese o A, ¿no? Donde pon A. Bueno, ese sería un proceso natural, que é a descomposición da materia orgánica ao longo do tempo, ¿no? Entonces, ese é o proceso natural, ten a forma esperada para procesos naturales. Entonces, en principio entendemos que nese A non hai moita información
digamos, sobre actividades humanas, ¿no? Porque ese é o proceso que se espera da descomposición de materia orgánica de forma natural sin intervención humana. Pero despois os outros B, C, D, E, estas distintas distintas historias, estas distintas variacións, si xa teñen unha dimensión máis, digamos, máis social, non poden se relacionar máis facilmente con procesos culturais a escala regional e con procesos climáticos tamén a escala regional, pero ademais con procesos locais, non? Temos aí os cadros roxos, os cadros discontinuos roxos e azuis son os que nos indican cando se produciron as reformas máis importantes, as construccións máis importantes nesta basílica de la Ascensión, que está pues, nese mesmo val. E o que obtemos, entón, finalmente o que obtemos estudando a xeoquímica e poñendo en relación coa historia da basílica, é que este sitio, este espazo, estuvo sendo usado durante 1000 anos, usado para as dúas cousas. O que dito así parece unha chorrada, non? Pero non o é, non é unha chorrada. Isto realmente o que indica é que a paisaxe de hoxe non é unha paisaxe agraria, non é unha paisaxe religiosa. É unha paisaxe que nace e que evoluciona da interacción das dúas cousas. As dúas cousas aconteceron sincrónicamente, diacrónicamente tamén, visto desde hoxe, pero aconteceron á vez en interdependencia. Isto é o que se chama multifuncionalidade da paisaxe. Que isto vese moi ben en Santa Mariña, pero tamén se ve nos conventos. Hai unha multifuncionalidade da paisaxe. Os pataos medran coa actividade dos conventos. E sin esa actividade dos conventos, a paisaxe sería completamente diferente. E os conventos, probablemente, sin actividade agrícola, tamén non sería a mesma cousa. Entón, é super importante en termos de a comprensión da paisaxe dende o día de hoxe entender que esta multifuncionalidade, estas diversas funcións do mesmo sitio son as que producen hoxe en día as características que vemos, producen a paisaxe. Claro que o que temos son estudos a escala local, estudos pequenos, estudos que non podemos extrapolar. Isto de escoitar o que a terra nos conta, claro, eu dixen antes, cada paisaxe, cada solo é único, producto dunha historia única. Entón, que temos? Hai que escoitar máis, hai que escoitar, hai que mirar o que nos contan os solos. E a arqueoloxía da arquitectura, e a documentación, e a cerámica, hai que escoitar máis e poñer todo xunto para poder entender estes procesos. Os procesos de formación de paisaxe a escala local, os procesos a escala regional, e por qué, de onde ven, de onde sae a diversidade. Si a diversidade a escala, cando vemos distintas historias en distintos sitios, cando vemos que temos... Nun sitio aparece unha paisaxe orixinada no século X, pero noutro sitio aparece unha paisaxe orixinada no século XIV. Por que son distintos? Que pasou entre o X e o XIV? Había antes outra cousa, desapareceu, non a había, e por que? Entón, precisamos máis.